Que tal? Moi boa noite, un saúdo xoves 23 de abril, hoxe San Xurxo, hoxe o Día do Libro, e hoxe un día no que che traemos como cada xornada a información local, a televisión local a estas horas da noite. Benvidos, benvidas, grazas por sintonizarnos nun espazo no que comezamos falando de Bermui. Seguimos, por tanto, a falar de obra no rural, e esta vez dun espazo veciñal, que se vai a adaptar para a veciñanza precisamente desta parroquia de Bermui. A Xunta Local do Concello das Pontes vende a aprobar a licitación por 102.849 euros do proxecto de cerramento e urbanización da pista pública para actividades deportivas e socioculturais ubicada en Bermui. Os traballos, que terán unha duración de 5 meses, suporán a urbanización da zona cuberta e a colocación dun peche para que esta pista poida empregarse en calquera momento do ano, sen ter que depender das condicións climatolóxicas. A construción actual, de 26 metros de longo, está completamente aberta no seu perímetro e da man desta inversión dotarase dun peche con paneis prefabricados, ademais dun sistema de iluminación. As características do proxecto pódense consultar no apartado de contratacións da web municipal aspontes.org. Xa temos o cobro novas taxas, agora son as de auga e lixo, como sempre o pagamento directo ou pagamento a traverso da entidade bancaria. O Concello das Pontes abriu onte o pago de pagamento voluntario das taxas por abastecemento de auga á rede de sumidoiros, canon da auga da Xunta de Galicia e recollida do lixo correspondentes ao primeiro trimestre de 2026. O Goberno Municipal emitiu un total de 24.324 liquidacións correspondentes a estas taxas e que se van poder aboar ata o 22 de xuño como data límite, como sempre nas entidades financeiras locais, na oficina de Viacua, na Avenida de Ortigueira número 21, de luns a venres de 9 a 11, ou ben mediante domiciliación bancaria. De non cumprir con este trámite, o Executivo local abrirá un período de prema no que tamén se incluirán os xuros de demora correspondentes. Xa decíamos na presentación que estamos no Día do Libro, pero realmente estamos na semana e case no mes do libro, tendo en conta as actividades que os organizan neste concello, no noso, na das Pontes. Hoxe, por exemplo, temos que falar tanto de que xa pasou esa xornada do xoves na biblioteca, como de que mañá continúan as actividades, pero para un público máis adulto, porque mañá temos a presentación dun documental que nos fala diso, da importancia da lectura nos colectivos veciñais. Tras o éxito esta tarde da programación infantil municipal en conmemoración do Día Internacional do Libro, mañá toca que o público adulto desfrute dunha actividade propia para celebrar esta data. Nesta ocasión, a proposta chega da man da Deputación da Coruña e do documental A Rebelión da Lectura, un proxecto impulsado polas directoras Asun Losada e Alma Alonso para plasmar a historia da Asociación Espazo Lectura do Valmiñor e que leva 20 anos realizando diferentes actividades dirixidas a fomentar a lectura entre o público máis novo. A proxección de hora e media duración inclúe non só imaxes das diferentes actividades desta entidade, senón tamén testemuños de grandes autoras e autores galegos como Leicia Costas, Pedro Feijó, Fina Casal de Rei, Paula Carballeira ou Fran Alonso, e que tamén pasaron algunha ocasión por este espazo. O documental proxectarase na Casa do Peso, como dicíamos mañá, dende as 8 da tarde, con entrada libre, e ao seu remate está previsto que se desenvolva un coloquio aberto ao público presente sobre a importancia de asociacións e entidades en prol do fomento da lectura. Se palpa a ilusión porque é moi evidente, é un proxecto que se mantivo ao longo dos anos. É unha organización moi horizontal, que penso que é unha cousa moi difícil, pero que para min é moi importante para que funcione ben. Eu, de pequena, o que quería era estar todo o día en espazo de lectura. Eu creo que é o mellor axente normalizador que pode haber. Unha sociedade lectora é unha sociedade capaz. Precisamente por iso non temos dúbidas. Onde hai libros, hai futuro. Isto servirá para algo, o sea, algo quedará na xente. Isto será unha semente de algo. E con espazo de lectura tes a seguridade. Únete á rebelión da lectura. Levantade as armas da lectura. Oxalá houvese un espazo de lectura en cada comarca de Galicia, porque este país sería outro. Volve a festa da tortilla, e dicimos volve porque os máis novos seguramente non lembrarán aquela zona dos Viños, no Rego do Muiño, onde se facía a festa da tortilla. Pois Coempo vainola devolver, a festa da tortilla, a traverso da hostalería local. A Asociación de Comerciantes e Hostaleiros Coempo vende sorprendernos coa posta en marcha 21 de maio da primeira edición da Feira de Primavera, un mercado de oportunidades co comercio local como protagonista e que se vai celebrar neste caso os días 22 e 23 de maio no patio de Santa María, tal e como xa adiantábamos o pasado martes. Unha cita que non vai vir súa porque tamén toca implicar a hostalería da man da festa da tortilla. Deste xeito, Coempo quere recuperar unha celebración gastronómica que era todo un reclamo na zona do Rego do Muiño anos atrás e que vai coincidir precisamente coa fin de semana
semana da Feira de Primavera. O obxectivo é dinamizar a hostelería local grazas a este prato tan clásico e versátil e que de seguro será todo un atractivo para a clientela. Cada local hostaleiro deberá contar con alo menos 3 tipos de tortilla diferente, unha clásica e 2 especiais, e que deberán servir de balde coas consumicións o venres 22, de 7:30 da tarde a 11 da noite, e xa o sábado 23, de 12 a 3 e de 7:30 a 11. Asemade, haberá premios agochados nestes petiscos, o que se vai sumar un premio especial para os clientes que participen mediante a aplicación de Cuempo e que vai consistir nun concurso de iniciación de carcross. Para participar, os locais interesados poden anotarse xa ata o luns que ven cubrindo formulario de participación que se atopa na web coempo.es. Toda aquela que tivera lo que ver coa Pardo Bazán, xa fora como profesores, xa fora como traballadores, xa fora como pais de alumnos, xa fora como evidentemente alumnado, todos e todas están chamados a que promete ser unha grande xuntanza de confraternidade. De momento está aberto o prazo para anotarse. Os antigos estudantes e docentes do Colexio da Pardo Bazán queren renderlle homenaxe ao seu centro educativo. E que agora que este colexio xa é un recordo, un grupo de antigos alumnos queren poñer en marcha un encontro de confraternidade aberto á participación de todos aqueles veciños e veciñas que en algún momento tiveron algo que ver con este colexio. Así, o vindeiro 30 de maio, no campo do equipo juvenil 12 de As Pontes, vai ter lugar unha xuntanza aberta a estudantes de todas as xeracións, mestres, persoal da Asociación de Pais e Nais e todo aquel que en algún momento pasase polo colexio. Unha cita que arrancará ao mediodía cun xantar composto por polvo, churrasco, bebida e sobremesa, con prezo de 50 euros por persoa. A semana tamén habrá música, sesión de tardeo e diferentes sorpresas por parte da organización do evento. A inscripción estará aberta ata o 10 de maio e para anotarse é necesario enviar ao correo electrónico lapardohuelvalatir@gmail.com o xustificante de pago do xantar e que debe facerse na conta habilitada para tal fin na entidade CaixaBank, xunto co nome completo do asistente, ano e xeración, ademais de teléfono de contacto e correo electrónico. A semana da organización do evento tamén están a preparar unha exposición para lembrar a historia do centro. De aí que todo aquel que conte con fotografías das excursións, actividades ou graduacións que tiveron lugar precisamente na Pardo Bazán, poden enviálas tamén ao correo lapardohuelvalatir@gmail.com ata o día 15 do mes que ven para poder preparar o que será o recuncho dos recordos e no que terán cabida todas esas instantáneas recibidas. Mañá preséntase o primeiro disco de Nimbos, un grupo con clara preeminencia local e, ademais, como cada confoliada, van estar en ambos os dous eventos. Días, sen dúbida, mañá de música da nosa. Estrea de altura que imos ter mañá sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi grazas á formación local Nimbos. O grupo que encabeza a voz de Antía Cabeiro presenta na súa casa AT, o seu primeiro disco de estudo, autofinanciado, e no que a formación musical leva traballando dende a súa fundación hai xa 3 anos. AT son 12 cancións, a maioría musicalizacións de poemas de Manuel María, Xosé María Díaz Castro e de Carmela Franco, irmá da vocalista de Nimbos, e onde podemos atopar títulos como Tan soberbas, Apreixo a min ou A enfermidade dos sentidos. Todas esas composicións forman parte dun repertorio do que teremos a oportunidade de desfrutar mañá e non só cos integrantes de Nimbos, senón tamén con outros grupos e artistas que se subirán ao escenario para acompañar a formación pontesa. O concerto arrincará ás 8:30 da tarde e a entrada ten un prezo de 5 euros. De feito, xa podemos mercalas na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira do Alobi denantes do concerto. A semana de unha vez remate o espectáculo, a festa vai se trasladar ata a Sala O Medulio da man da quinta edición da Foliada do Muiño de Rita, e onde Nimbos tamén ten garantida a súa participación. Con eles estarán os Trevillas, os da Choupana, Gamelas en Duriñas, Agarimo de Catabois, en Bruxo e no Cómbaro, nunha festa tradicional que arrincará ás 10 da noite con entrada libre. Falamos tamén de diferentes actividades da Asociación de Veciños das Campeiras de Algúas que se celebran xa, doutras que se celebran despois, e de prazos que rematan para anotarse en diferentes formacións. Esta fin de semana arrinca a programación de actividades das vindeiras datas deseñada pola Asociación de Veciños das Campeiras e fai no domingo cun obradoiro de fabricación de xabrón artesanal orgánico con aceite usado. Ademais de anotarse, só hai que levar o aceite da cociña, xa que os que non teñan nocións deste proceso contarán cunha receita e os consellos dos máis expertos para elaborar o seu propio xabrón. A actividade arrincará ás 10 da mañá no local da Rúa Cobelos e será gratuita para socios e cun custo de 5 euros para os non asociados. Para informar sobre inscribirse, o proceso é o mesmo que en calquera das actividades. Abonda con enviar unha mensaxe de WhatsApp ao 636 131 917 ou ben un correo electrónico ao enderezo
a vvcampeiras@gmail.com. Xa para o mes de maio, día 6, teremos unha charla impulsada por Euroeume a través do seu programa de persoas cuidadoras e que se desenvolverá pola tarde de 5 a 7:30, en a que se abordarán técnicas e actividades de autocuidado. E tenemos tamén a habitual opción dunha excursión, que desta vez será a localidade portuguesa fronteiriza de Viana do Castelo. A viaxe vai ser de 2 días e durante a fin de semana dos días 23 e 24 de maio. A viaxe será en autocar con pernocta en hotel en Viana e inclúe visita guiada ao Mirador de Santa Lucía e ao Centro Histórico e outra visita ao Barco Museo Gilianes. Ademais da comida e a cea do sábado, o domingo, neste caso estará incluído o xantar, ademais das visitas a Barcelos e Ponte de Lima. O prezo da viaxe é 180 euros para a xente asociada e 195 para quen non esteña. Para pechar o mes de maio, o día 31, van organizar un paseo por Pena de Francia e Portas, con merenda incluída, e xa en xuño, día 14, tocará probar a eficacia do xabrón natural que se vai preparar no obradoiro deste domingo cunha xuntanza no lavadoiro do Briexeo e que tamén vai incluir un vermo. Tamén segue aberto o prazo para anotarse no obradoiro de autocuidado para cuidadoras de persoas con dano cerebral adquirido. O curso impartido por Euroeume desenvolveránse o luns e martes da semana que ven e para inscribirse hai que comunicar os datos de quen vai asistir chamando 981 44 06 68 ou ben enviando un correo electrónico a terapiaocupacional@euroeume.org. E un obradoiro que non para de ofrecernos actividades, formacións e Comeluz. O obradoiro de Comeluz Artista desta vez aposta polo coiro, mentre segue tamén a exposición de traballos propios do seu alumnado. O Espazo Artístico Comeluz vai retomar o mes que ven os seus obradoiros e tocará ir máis aló da pintura e do debuxo. De feito, a nova proposta que chega no espazo que dirixe Sergio Picos vai consistir nun taller intensivo de coiro e no que as persoas participantes poderán aprender dende cero a deseñar unha carteira. A actividade vai se desenvolver o 9 de maio entre as 10 e as 2 da tarde no taller Comeluz e contará con prazas limitadas. O prezo por participante é de 35 euros, o que inclúe material, as ferramentas e tamén material didáctico para continuar a traballar na casa. Para poder anotarse, abonda con enviar unha mensaxe de WhatsApp ao 690 13 3502 ou ben achegarse ao taller Comeluz na Avenida da Habana e al inscribirse de xeito presencial. Estamos un pouco máis perto xa do verán, avantada esta primavera, por tanto podemos pensar xa nos campamentos de verán. Falamos de aqueles e aquelas que queiran ir a campos de traballo dos que promove a Administración Autonómica. Nun par de meses, o verán xa estará nas nosas vidas e toca ir facendo plans para desfrutar dese tempo de ocio, sobre todo para os máis novos. Unha moi boa proposta poden ser as diferentes actividades da campaña Modo Verán Activo, impulsada pola Xunta de Galicia, que inclúe campos de voluntariado, campamentos, actividades de ocio alternativo, programas de intercambio ou minicampamentos para os mozos e mozas galegos. Serán en total 11.932 prazas que se poderán solicitar en diferentes prazos segundo cada actividade. Así as cousas, os minicampamentos coñecen Galicia, que son estadías de 5 días en albergues xuvenis de toda Galicia con diferentes actividades, xa está aberto o prazo de presentación de solicitudes. Os que prefiran o voluntariado deberán ser maiores de idade e poderán optar a proxectos en Galicia, en diferentes puntos de España e incluso noutros países europeos. Tamén neste caso están todos os prazos abertos, aínda que no caso de querer participar nun campo de voluntariado en Galicia ou noutra comunidade autónoma, a data de presentación de solicitudes pecharase xa nos días, o 29 de abril. Para poder coñecer todas as opcións de cada un destes programas, descargar a documentación necesaria e os impresos de matrícula, ademais de coñecer as tarifas e requisitos de cada programa ou formalizar a solicitude, podes acceder á web do Departamento Autonómico de Xuventude no enderezo electrónico xuventude.xunta.gal. Esta fin de semana temos hockey a patins, non sería maior nova que o que a regularidade da competición, pero que esta vez se traen ás Pontes todo un evento como é a xuntanza de escolas, o vindeiro sábado. O Brugar das Rodas dos Patins volveránse deixar sentir este mesmo sábado no Pabillón da Madalena, na manda segunda edición do torneo de escolas desta disciplina e que vai organizar o Hockey Club As Pontes. A cita, que se vai desenvolver entre as 11 e as 2 da tarde, vai incluir diferentes enfrontamentos entre equipo local e integrantes de distintos clubes da zona, como é o caso do Hockey Narón e o Hockey Club Oroso, que por segundo ano consecutivo tamén van estar nesta cita. O ano pasado lográbase reunir a medio cento de nenos e nenas xeareiros deste deporte e para esta segunda convocatoria confíase dende o Clube Pontes en igualar a cifra de participantes nunha convocatoria que volverá a levar por lema Nas Pontes hai hockey e que busca precisamente dar a coñecer e fomentar esta actividade entre os máis novos. Como apuntábamos, os primeiros encontros darán comezo ás 11 da mañá e a entrada será libre. Foi todo por hoxe. Queremos agradecervos unha vez máis que escollerades a televisión local para informarvos do que máis directamente vos importa, da información local.
nos volveremos a ofrecer xa mañá. Quedamos, por tanto, para mañá, venres 24. Grazas, boa noite e bo descanso.